que é a xornada na que quixemos celebrar de alguna maneira con esta actividade, unha actividade alrededor das corais. Nos últimos tempos fomos celebrando o centenario dos coros nacidos ao alento das Xermandades da Fala. Estemos en Ferrol, estemos na Coruña, en Ourense e en Santiago, ademais de irmos cos 4 coros a Pontevedra para celebrar, como era debida, Perfecto Feijóo. Tamén, máis recentemente, temos unha xornada semellante a esta das bandas de música, da súa historia, da súa achega á cultura galega e, sobre todo, da súa situación presente e intentando informar a partir dela para tentar garantir un futuro que todos desexamos brillante. E hoxe tocalle as corais. Tocaremos, por un lado, como xa esperan agora os meus compañeros de mesa, por unha parte, a historia, a longa e fructífera historia da que nos sentimos orgullosos e que queremos homenaxear de alguna maneira, que nos foi traendo do século XIX ata aquí, cos sucesivas modalidades. E tamén queremos presentar, como naquela ocasión das bandas, un informe feito polo Observatorio da Cultura Galega, do Consello da Cultura Galega, para mostrar cal é a súa situación actual, cales son as súas fortalezas, cales son as súas debilidades, cales son os problemas e os retos que teñen por diante para poder deseñar políticas públicas que nos axuden a facer que teñan tamén ese futuro longo e brillante que nós lles desexamos e que é necesario para a cultura galega. E tamén falaremos finalmente destes retos de futuro e desa esperanza de futuro. Acompáñame na mesa Cristina Domínguez da Pena, que é a coordinadora da sección de artes, nunca sei en que orde van, escénicas, musicais e audiovisuais do Consello da Cultura Galega, que é realmente a sección que organiza esta xornada, e Alejo Amoedo, que é realmente a persoa que máis colaborou no deseño da xornada. Alejo sempre di que non, pero a verdade é que nos estamos de acordo en que sí, verdad? Falarán por esa orde e doulle xa a palabra sin máis dilación. Moitas gracias a todos pola vosa presencia, insisto. Pois moi boa tarde a todas e a todos. Moitísimas grazas por estar aquí acompañándonos nesta xornada na que, como noutras xornadas que xa se realizaron e que se continuarán a realizar no Consello dentro da sección de música, artes escénicas e audiovisuais, o que pretendemos é fornecer de contidos, de materiais que nos sirvan a todas as disciplinas que engloban a sección para mellorar, para investigar e, como non, tamén para xerar excelencia. Sobre todo nestes tempos de cambios tan importantes nas que estamos navegando cara a outros xeitos de expresar e de comunicar. Pois, precisamente, nestes tempos de cambios é fundamental asentarnos no que hai, é fundamental facer unha revisión do pasado, rendirlle homenaxe, naturalmente, e continuar cara a un futuro que consideramos que pode ser moi positivo. Sobre todo, ademais, hai que pensar que no que é no mundo, no campo das corais, a función tan fundamental que elas, que todos, todas, porque seguramente todas as persoas que estades aquí formades parte delas, a súa función dinamizadora e democratizadora da cultura. A cultura, gracias ás corais, chegou a moitos ámbitos sociais que de outro xeito non chegaría. Por iso, isto tamén ten que ser unha homenaxe a todas estas persoas que estades e estiveron a traballar nese campo.
campo. E sen máis, voulle dar a palabra a Alejo, que é o que realmente sabe do que se está a falar e a facer neste momento. Grazas por estar aquí, en verdade, sobre todo con esta tarde que está. Bueno, boas tardes a todos e a todas, claro. Bueno, en primeiro lugar, bueno, que quero agradecer indudablemente, sobre todo, as persoas que están detrás dunha coral, vale? Sobre todo directores, directoras, cantores, cantoras tamén, sobre todo as persoas que colaboraron con nós, indudablemente, para que isto se fixese posible. En primeiro, aos protagonistas, como son Margarita Guerra, moitas grazas por haber aceptado, sei que por as circunstancias moi complexas, incluso para chegar aquí, hoxe, pero seguro que serán recompensadas. Vale. Tamén a Antonio Rei Cornido, presidente da Federación de Coros, pola súa colaboración, sobre todo no informe tamén, e por estar hoxe aquí. O presidente tamén da Acopovi, Enrique Lorenzo, e a xente que o acompaña, que sabes que é moitísima. E, por suposto, tamén aos que fan posible que isto se faga posible, como son os que van a entrevistar, como é Alberto Cancela. Despois falarei un poquinho de cada un deles cando empecemos coa cada unha das jornadas. Perdón, das sesións, a jornada é unha sola. E tamén a Jacan Casares por haber feito este informe, que o presentará él. E a Patricia Cupeiro, que ven desde Lugo, co día que está, chega un poquinho máis tarde. Vou ser breve xa. Por que facer unha xornada dedicada ás corais? Xa é unha pregunta, non? Pois eu, para contestarvos, ou contestarnos a nós mesmos, vou a propoñer o seguinte, que lembredes a primeira vez que escoitástedes unha coral. Se é o caso, cando formastes parte dun coro infantil ou juvenil dun colexio ou asociación, lembrades? O sentimento e o orgullo de pertenza á agrupación? O prazer de cantar en grupos sentindo as armonías, melodías? Tamén os momentos de playback, cando non sabíamos a letra ou a melodía? O respeto, a admiración ao profesor, profesora ou ao director e a directora, moi importante, ou a un solista da coral, ou a un cantor da corda. As amizades cos membros da agrupación, o amor entre membros da coral, tamén o desamor. O respeto xeracional entre os membros, ensaios por cordas, en grupos, solistas, lembrades? Desplazamentos para asistencia a ensaios, coordinar eses ensaios. Organización e asistencias a comidas, aí estaba ben, ceas, eventos, organizadas por a coral, moi complexo, porque sempre hai moitas persoas da propia coral traballando detrás, non só cantando, sino para que eso se faga posible. Participación en eventos musicais como bodas dos membros da coral, logo os fillos dos primeiros membros, comunións, homenaxes e, como non, funerais. Participación na selección de repertorios, grabacións, montaxe de óperas, zarzuelas, estreas de obras de compositores galegos e non galegos, desavenencias entre os integrantes, é certo, hai desavenencias como na propia vida, pequenas envexas, sanas, necesarias a veces para progresar, tamén momentos moi tristes pola ausencia de algún dos membros, enfermidades. Non falamos da COVID porque se vai a falar despois, pero foi unha das consecuencias. Pero tamén moito apoio, loita e afán de superación. Isto e moito máis é o mundo das corais, por iso esta xornada. Moitas grazas.